Bueno, pois en principio sí, non? A falta de ver como terminamos a última sesión de adestramento, en principio estamos todos disponibles. Ben, non? Sabendo que Coruxo é un partido importantísimo para nós, bueno, por moitos aspectos, non? Porque primeiro que é un derbi, segundo porque na clasificación seguimos estando moi cerca uns de outros, probablemente sumar de 3 en Coruxo nos dé un salto moi importante, non? Bueno, creo que hai un reparto importante, non pensado en canto a minutos, non porque todos tuveran unha cifra parecida ou similar, senón, bueno, un pouco por as necesidades do equipo en cada partido, polo momento de forma de cada futbolista, pero sí que tiña moi claro desde o principio que era un plantel dun nivel moi parecido, que había que tirar de moitos ou de prácticamente a maioría para dar un bo nivel, non? E creo que, bueno, pois ese é un reflexo de eso, de que non haxa un futbolista entre os 10 e máis minutos da categoría no Bergantiños, quere dicir que todos participaron moito, pero que ningún, digamos, é indispensable, non? Non sei se millor, pero creo que máis cómodo, máis a gusto están, non? Eu creo que se algo nos está demostrando esta liga a nós mesmos é que, bueno, temos prácticamente o mismo número de puntos como visitante que como local, non? Porque, bueno, hai bons campos por aí, nos beneficia e creo que en grandes estadios ou grandes campos fixemos moi bons partidos, non? Pasarón, Palencia, Segovia, Leganés, bueno, creo que nos vai ben, tamén ao Coruxo, sabemos que é un equipo que ten moi bo trato de balón, ten futbolistas para combinar, pero, bueno, se nos temos que medir, eu prefiro medirme en un campo como ese. Sabemos que Agulló para nós é un futbolista básico, non só no que aporta a nivel defensivo, sino tamén ofensivo, tanto no inicio do xogo como no balón parado. Bueno, vai a completar a semana de adestramento e vamos a decidir o sábado se ao final vai de inicio ou forma parte da convocatoria. Bueno, xa o dixen na primeira volta, onde que é certo que ahora mellorou moitísimo en canto a resultados, non? En toda a segunda, pero xa o dixen na primeira que me parecíamos equipos similares en algúns aspectos, non? Un deles eu creo que son dous equipos que lles gusta levar a iniciativa do xogo a través do balón, de ser dominadores, dous equipos combinativos. Bueno, eu sempre digo que nese papel o que sexa capaz de ter maior protagonismo pois vai a estar máis cómodo, non? Creo que na primeira volta foi así, na que creo que fixemos un grandísimo partido, dos mellores da Seiroa, se non fomos capaces de gañar, pero creo que o fixemos moi ben, e gran parte do éxito foi que fomos capaces de atacar moito, de recuperar moi rápido o balón e de ter sempre, bueno, o Coruxo máis pensando no plano defensivo que no ofensivo. Bueno, pois espero o que estamos vendo, un equipo que apreta sin balón alto, que é capaz de recuperar con velocidade, que cando ten o balón o xestiona ben e con futbolistas aos que lle fai chegar o balón en moi boas condiciones, futbolistas desequilibrantes, non? Que están atravesando ademais un bon momento e que son bons futbolistas e que son diferenciales porque están, bueno, nunha moi boa dinámica, non? Ao contrario de como viñeron aquí, pois o que é o fútbol, unha volta despois están nun momento espectacular, non? Si, o mellor na idea básica do xogo, non? É dicir, de ser combinativo, de ser protagonista, de querer asumir, non? O mando dos partidos co balón, pero si houve cambios de futbolistas, cada adestrador temos un futbolista de un perfil que nos encaixa mellor que outro, e probablemente buscando esas solucións, pois hai cambios de futbolistas que xogaban máis ao principio da primeira volta e que agora participan menos, e ao revés, non? Pero, bueno, o lóxico cando hai un cambio de adestrador, non? Cada un, busca o que cree que lle vai mellor para sacar os mellores resultados. Si, nós en ese tipo de encontros nos sentimos ben, non? Despois podemos gañar ou non, pero está claro que nos sentimos ben, nos vamos a sentir, por momentos pasarémolo mal, pero tamén sabemos que llevamos a facer dano ao Coruxo que tamén vai a pasar mal, non? Entón, bueno, o asumimos como que é un partido moi importante no que temos moito que decir e con moito respeto sobre un gran rival. O que puden ver do estadio pola televisión, non? Que vin os últimos partidos, bueno, os dous que xogou ali, non? Pontevedra e Móstoles, pois está claro que é unha auténtica alfombra, non? Para xogar ao fútbol o terreo ideal, pero despois hai que leválo á práctica, non? E para os dous, vamos a ver quen está mellor, eu creo que si lle podemos facer dano ao Coruxo, pero temos que estar ben en moitas facetas para ser capaces de competir ben no BAO, non? Me gustaría que non tuviéramos que estar moi pendientes do que fai o rival ou á espera, non? Me gustaría que fóramos capaces
bueno, de que eles non estuveran cómodos porque lles costa recuperar o noso balón, non? Eu creo que ese sería un bo plan de partido. Pero tamén sabemos que se non somos capaces de facer eso, somos un equipo que, bueno, en transición, se somos capaces de provocar pérdidas e de presionar ben, podemos facer tamén en esa transición defensa-ataque corta, non? Donde nós, bueno, podemos chegar con claridade e facer moito dano. Pois sí, ten todos os alicientes, dous equipos ben clasificados, un estadio novo, un sábado, un día de fútbol para disfrutar e para facer todo o posible para gañar.